isto sempre subo. Veño eu dende Burela, veño do norte de Lugo. Creo que hoxe estar aquí se xuntou hai moita xente. Moi atentiños. Estade moi atentiños porque isto xa non sobra. Pido un pouco de ruido para o Ceita Pobra. Aplauso a xente Caldas de Ese alongo aplauso que che ten o seu aquel. Namen veñen hai aquí, hai das terras do Courel. O talento aquí non falta. Dádelle un forte aplauso para a xente de Vilalba. A xente de Vilalba que non caio de cruces. Remate e mara topra ima que dicir a bruces. Oye, repetir a copla que este verso xa non luce. Quería decir o Cristian, un aplauso para as cruces. Un aplauso é que sone moi forte, pois é que vai o aplauso para terras de Monforte. Esta xunta vai, empezamos polo brindo. Vamos chamar das cruces a Manuela e a Ticio ao escenario, por favor. De seis, a Pobra do Riñón, Martín e Pedro. Aquí veño a regueifar, inda estou aprendendo, pero vámolo intentar. A min chamanme Isabela, eu son che de Rianxo, son unha nena moi boa e son boa regueifando. Aquí veñen os de Caldas, aquí veñen a actuar. Botamos unha regueifa porque vimos regueifar. Nós somos os de Caldas e somos moi talentosos, e quen diga que non determina ser celoso. Hoxe estou neste escenario, hai nas terras de Brollón, eu presento-me son Tici e veño do Camballón. E agora tocame a mí, que eu son Manuela da Brea, son a reina da parranda, pertenzo ás estraloqueiras. Seguimos, @estraloqueiras en Instagram, por favor. Vou dicir unha cousa, o meu nome é Alara, eu veño vos das cruces, non che veño da estrada.
vimos da terra, xa vimos che doba santa. Vouche dicir unha cousa, o meu nome é Estefanía, xa non se me ocurre nada, vivide con alegría. Vou vos dicir unha cousa, hoxe fai moi bo día, se preguntas o meu nome, eu chamo-me Uxía. Ola, eu chamo-me Pedro, eu teño 10 anos e estou na clase dos enanos. Ola, chamo-me Martino, e nací en Monforte, e ahora estou no Ferreirúa, que é a aldea máis forte. Hola a todos, son... Hola a todos, son Irene, eu voume a presentar. Eu son do Courel e hoxe viñen pa brindar. Outro forte aplauso para a Mar. Algo vengo reclamar, coida de a natureza, porque sin ela morremos vago brindo como a terra. Eu boto-vos unhas coplas, como a canto a muiñeira, pero ademais da regueifa fago brindos como a terra. Hai cousas moi fermosas que fixemos o planeta, como crear o rural, fago brindos como a terra. Toda a xente da vía e toda a xente berra, a regueifa como o mar, fago brindos como a terra. Vouche dicir a cousa e acabar con esta guerra. Eu son todo un maestro, fago brindos como a terra. Mami, rómpeme a alma cuando miro pro futuro, pois eu só vexo guerras, eu vexo todo oscuro.
escuro. O amor é un sentimento que vos pode ser escuro se hai non se pensan ben todos os plans de futuro. Vou vos dicir unha cousa. A xente ten un pensamento oscuro. Tan solo pensan unha cousa e iso no futuro. Vos decir unha cousa, oxalá ver o futuro, aunque se nos seguimos así, estará todo moi oscuro. Saímos dos tempos escuros, agora a cousa está clara, o galego é o futuro. Eu vos vexo o presente e tamén vexo o futuro. Esperemos que mañá non este moi o ceo escuro. A regresar, como o meu cano está aprendendo a ladrar. Estamos aprendendo a ladrar, parecido a unha cadela, pero sen gatear. É unha cosa complicada, nos que somos atletas, quedamos espatagadas. Escoitamos. Na miña casa eu teño un pensamento. O meu camel está dentro e non pode sair correndo. Sair correndo é unha cosa
coa regueifa, todo o monte destrozado. Agora é un tema serio. De incendio non temos falado. Todos os verans iguais, todo o monte destrozado. Vamos contar un segredo, outro día quedamos observando, mirando cada día todo o monte destrozado. Gracias por nos invitar. Esperemos que outro ano nos volvamos regrifar. Ata aquí chegamos hoxe, pois eu teño vos moito medo de que entre un só pola porta e que me coma primeiro. Vimos dende Vilalba, dun lugar moi fermoso, vimos dende Ova Santa. Cando estou a improvisar, fago con todo respeto a miña lingua e igualdade, vou vos dar un bo concerto. Aquí temos igualdade para... Aquí temos igualdade para... Aquí temos igualdade para poder improvisar, usaremos la lingua para ben poder cantar. Vou decir unha cousa, vos falade de igualdade, empregade na lingua e mellor improvisade. De facer un homenaxe, estaremos moi atentos, que a cousa aquí non sobra, e que suba a rapazada, a ex rapazada, ai do colexio da Pobra. Vamos a agasallar a unha persoa moi importante para o Colexio da Pobra do Brollón, que nos axuda a levar o cole arriba e que facilitou o tema dos libros na Pobra do Brollón. É a directora do colexio... Doña Donación!
Gracias. A verdade é que así, improvisar, isto sí que é improvisar tamén, axudástenos a descubrir o Brindo e tiñámoslo aquí con nós na Pobra do Bollón, non? Axudástenos a coñecer ao longo de todos estes anos a regueifa. Tivemos convivencias pois hermosísimas como a de hoxe, non? Entón, estos encontros de ano a ano foron todos entrañables, inolvidables. Entón, pois, nós que menos que outra cosa podíamos facer que recibirvos con os brazos abertos sempre. E o que me parece preciosísimo é que este equipo aumentou moito, non? Este ano hai moitos bascoles, entón animádevos, e logo aproveito para decirvos que as cousas entrañables, as que forman parte de nós, as que están nas nosas raíces, que son as que realmente teñen valor. Cando nos descubrimos, cando nos conhecemos e cando nos axudan a coñecernos mellor. E que mellor que coñecernos ben para despois ter claro a donde queremos ir. Moitas gracias a todos, de verdade. A ver o que me sale. Hoxe un día ben fermoso, la xuntanza e embrollou, entre brindos e regueifas, ai, niños, canta emoción. Bueno, esto sirve para tamén poñer en valor o valor que tedes e do que sodes capaces de estar aquí improvisando. A mí xa sabedes que non me saliu ben ao final, verdad? Bueno, Celso é profesor e Carlos e Almudena son un alumno e unha alumna con certa tendencia a meterse en problemas. No instituto aconteceu algo e Celso está convencido de que Carlos e Almudena están detrás do asunto. Porén, eles dous négano absolutamente todo. Tedes 5 minutos para resolver a situación con a melodía que querades. É a mesma, pero non tiñades a Rubén. E Rubén tamén, vale? Que Rubén é pai de Carlos. Vale. E pensa que o seu fillo é moi bo rapaz. E que a culpa de todo a ten Almudena. Entón, eu son o propio, non? Eu son o propio. Almudena é alumna e Carlos alumna. E ti és o pai de Carlos, sí? Bueno, é algo que é un problema grave, non? Vale. Muy bien, ¿qué lo dirá? ¿Qué lo dirá? Vou decir unha cousa, eu son moi brillante e como xa sabedes, non son nada cantante. Vamos, Echu. Ti non es nada cantante, ai, pero non dixo nada. Para non ser ti cantante, ai, menudo panorama. Ai, menudo panorama. Eu aquí non teño arte, pero é que outro día puxestesme, ai, comparte. Veño aquí moi enfadado,
que o meu fillo é un santo, sonche un pai moderno, vai buscando un abogado. Vou buscar un abogado. Ai, eu que fago poemas, pero a ver como saíde polos tres deste problema. E imos sair deste problema, sobre todo brindando, porque xa non sabemos facer e non estamos cantando. E non estamos cantando, eu aquí quedo inmóvil, porque a min outro día hai quitácheme o móvil. Ai, pero eu dixoche máis, se quere recuperalo, hai que veña túa nai. E o meu fillo é un santiño, son chas malas compañías, vai ser esa Almudena Cop que fai tan boas migas. E fai tan boas migas, porque non ten un pelo de tonto, ben o sabedes todos, que teño moi bon codo. Isto só ten un amaño, aquí hai que improvisar, veña que acabe a rapaza que se poña a brindar. Tede un pouco de sentido, protexe de adolescente, e aquí que quede ben claro que eu son vos a inocente. Queres que é o mellor, pero que tedes todos chamase ciberadicción. Pero eu paso ben, ti non o podes dejar, e se me sacas o móvil, como vou a enxugar? Fomos todo noso móvil, debería ser prohibición. Ti podes buscar nos libros que teñen información. Que teñen información, esta non é en vano, pero para atopala eu pasome aí 1000 anos. Estas te hai que queixando de que non podes xogar. Fai algo ti productivo e ponte a estudar. O móvil quero usar, pero que cho conte Andy que non pode nin falar. Pegado o vídeo por atrás. Sal aí. Ao falar da tecnología é mellor que las calados, se o levamos a sola quedamos que aparvados. E quedamos aparvados, mais está cambiando o mundo, non te podes opoñer ao que ven aí no futuro. Iso eu aseguro que xogar na maquinita non che asegura un futuro.
podían hacer. Nos contamos un mal uso pode ter, pero se o usas ben, moitas cousas a aprender. Os motivos a aprender e ao mellor no futuro de fame podes morrer. De fame podes morrer, non sei se chegar a morte, a ver como vas facer ese sen saber facer informes. O teléfono é como unha droga, non o podedes deixar. Se fixerades algo, poderíades traballar. Podería traballar, dixo cho nesta hora, e se eu che collo o móvil, podo ser programadora. Podo ser programadora, e ninguén che di que non. E iso onde aprendiches seguro que no TikTok. Seguro que no TikTok é para todas as idades. Eu cando paso hai tempo aprendo curiosidades. Só pasas tempo como vi, como vai a humanidade. Existe o ciberacoso e aí non hai igualdade. E aí non hai igualdade, non sei que estás a cantar, para nos hai prevenirnos, teñen lo que ensinar. Porque dis unha mentira que o móvil é o futuro. Se seguimos todos así, imos quedar todos burros. Imos quedar todos burros e dalle RQR. Ti non estarás co móvil, pero ven que estás ca tele. Sendo móvil fomentamos xente adicta á prosa, pero tío que fomenta só é pura salsa rosa. Só é pura salsa rosa, eso é o que ti cantas, pero nos libros tamén, pregúntalle aos de Wattpad. Pois no TikTok vedes cousas que non poderíades ver. Se collerades un libro, algo poderías aprender. Vou vos dicir unha cousa, os libros tampouco están mal, pero preciso do móvil para xogar a Brawl Stars.
vestido. Vouche dicir eu algo, vas ti caer de cu. Os libros son importantes, falaronche dos e-books. Que xogar a algúns xogos, iso non parece mal. Na rede non hai amigos, xa que ningún é real. Nas redes non hai amigos, ti dis que non son reais, pero penso que en persona tamén falan por detrás. Falan por detrás. E mira, hai que mirarse no espello. Nas redes hai anónimos que crean moitos complexos. Buscando son móvil, pero tenemos máis móvil. É porque non lle decides que a devolvedes o móvil. Eso é. Todo día en Instagram, vendo fotos de París, ou xogando a Clash Royale cos amigos ao parchís. Cos amigos ao parchís, moi convencida que estás. Pregúntolle aí ao público, justa vos sobra o estar. Vos os xogades a consola, se tiverades un libro aberto, poderíades aprender algo, ou polo menos ser algo expertos. E para ser algo expertos, unha hora... Non vou quedar eu a medias. Se quero información, busco na Wikipedia. Buscar na Wikipedia, claro que podes buscar, mas despois non diferencias o que falso ou real. O que falso ou real, pero os libros son caros e o diñeiro vai pros ricos, estades adoctrinados. Adoctrinados, día dos cabelos louros, o móvil é moi malo, pregúntalle a Lara Couto. Unha cousa, o móvil preciso usar, porque así podo aprender, pero tamén disfrutar. Era lle cobrable estar, iso sí que é adictivo, así é que os rapaces hoxe son tan agresivos. Hoxe son tan agresivos. Se che dixo esto apartas, había que ir mirar, hai nas tabernas as cartas. Nas redes todos son falsos.
todos. Aí estou moito toi, pero por xa te digo, aquí hai moito ciberjonqui. E xa acaba a controversia, que a cousa xa vai fina, e sobre o uso dos móviles, mira Marisa, que opinas? Eu quero usar o móvil nas clases, eu quero usar o móvil con liberdade, porque xa son maior e teño responsabilidade. E agora non me pauso, para xente da controversia, dadellevos unha. Quero hai un forte aplauso para que viva o improviso. Que viva o improviso, e digo de corazón, agradecementos mil ao Concello do Brollón. Xa se quere marchar Sara, mais aquí eu non quedo mudo. Vamos deixar o micro aberto para que suba todo o mundo. E tamén, viva o